O Concello de Ribeira conmemorará o Día Internacional da Lingua Materna cunha sesión de teatro para bebés na biblioteca. O día 21 de febreiro conmemora o Día Internacional da Lingua Materna, dende que tivo ese recoñecemento pola UNESCO en 1999. A necesidade de fomentar a transmisión familiar do idioma fai que unha proposta lúdica e atractiva dirixida a bebés de 0 a 3 anos e os seus pais e nais sexa a máis a caída para esta data. Con tal motivo, o Concello de Ribeira, xunto coa Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria e a Deputación da Coruña, poñen en marcha a acción Os Contos do Chupete, a cargo de Teatro Migallas. Está dirixida especialmente a bebés de 0 a 3 anos e a súas familias, e terá lugar ás 5 e media na Biblioteca Municipal. Para asistir é preciso inscribirse chamando ao teléfono 981 835650 ou enviando un correo electrónico a normalización arroba A entrada é gratuita.